Este domingo Deporteira da Manda saúde en Pontevedra. As pistas do Centro Galego de Tecnificación Deportiva acollerán a 10ª edición da Milla Solidaria Móvete pola Diabetes. Falar, visibilizar as cuestións que teñen que ver coa diabetes, que a pesar de que unha enfermidade coñecida ou non digamos que non estas enfermidades extrañas ou raras, pois temos que seguir aprendendo e sobre todo facemos a vida máis doada ás persoas pois que teñen que lidiar ou as persoas que son doentes desta enfermidade. E do outro lado, a incansable labor do Club de Atletismo Rías Baixas por implicarse coas causas solidarias. Dende Anedía celebran este 10º aniversario dunha proba que permite dar visibilidade a unha enfermidade que aseguran a día de hoxe continúa a ser unha gran descoñecida. Ter esta 10ª milla para nós é unha aposta fortísima porque significa unha continuidade, é algo que non se deixou de facer ni siquiera na pandemia. Os números de diabetes medran ano tras ano tamén, é dicir, estamos con case un 10% de crecemento anual. No caso da diabetes tipo 1, no caso da diabetes tipo 2 é moito maior. Entonces, pensamos que sí que é algo no que se debe traballar, pois que axuda ademais das institucións, como é o Concello de Pontevedra, non? Xa hai máis de 500 inscritos para participar nesta actividade, unha xornada na que se realizarán probas populares para todas as idades e para deportistas federados. Na parte deportiva, na parte técnica, pois estamos moi abrallados porque temos máis de 500 inscritos entre federados e populares, por lo tanto, unha cifra que vai a estar ateigado o CGTD o próximo domingo, que para nós é o maior orgullo de todo, porque vai haber moitos nenos e nenas de toda Galicia, sobre todo de Pontevedra, pero tamén veñen de Lugo, de Ribadeo, de Foz, do Barco, o sea, de toda Galicia van a estar aquí representados. De xeito paralelo, o Centro Galego de Tecnificación Deportiva acollerá o debut do atleta Gustavo Dacal no lanzamento de xavelina adaptada. O seu obxectivo é bater o récord de España adaptado.